O CIS Porta de Auga de Ribadeo é un dos 28 centros integrados de formación profesional da Xunta de Galicia. Estamos ubicados no concello de Ribadeo, na parte máis noroeste, digamos, da Comunidade Autónoma de Galicia, limítrofes con Asturias. Contamos con 5 familias profesionais, concretamente Administración e Xestión, Transporte e Mantemento de Vehículos, Edificación e Obra Civil, Servicios Socioculturais e a Comunidade e Electricidade Electrónica. Como novidade neste curso 25-26 dispoñemos das formacións aceleradas, formacións de tan só 4 ou 5 meses de duración que tamén teñen, despois da súa realización, unha parte de formación na empresa. Concretamente, dispoñemos de preparación, protección e embelecemento de superficies de carrocerías. Tamén contamos na nosa oferta con cursos de especialización, os coñecidos comúnmente como másters de formación profesional. Concretamente, dispoñemos de mantemento e seguridade de sistemas de vehículos híbridos eléctricos. En oferta ordinaria presencial, en horario de 8:30 a 3, temos ciclos básicos, medios e superiores. Como ciclos básicos temos dúas líneas, unha de servizos administrativos e outra de mantemento de vehículos. Como ciclos medios temos xestión administrativa, atención a persoas en situación de dependencia e o ciclo medio de electromecánica de automóviles. Dentro da oferta de ciclos superiores, contamos co ciclo superior de Administración e Finanzas, Animación Sociocultural e Turística, Educación Infantil e o ciclo superior de Automoción. Dentro da oferta modular en modalidade de distancia, contamos con dous ciclos, un de grado medio de xestión administrativa e un de grado superior asistencia a dirección en oferta modular. Seguindo ca oferta modular en modalidade presencial, contamos con ciclo medio de obras de interior, decoración e rehabilitación en horario de tarde e un ciclo superior de sistemas electrotécnicos e automatizados tamén en horario de tarde. Como non podía ser de outro xeito, o CIF Porta da Auga tamén conta con ciclos en modalidade dual intensiva, un ciclo medio de instalacións eléctricas e automáticas e un ciclo superior de automoción. Os alumnos aprenden a montar e instalar instalacións eléctricas en vivendas, edificios e industria. Aprenden a montar e manter sistemas automatizados e domotizados. Aprenderán tamén a montar e manter paneis solares, a instalar infraestructuras de telecomunicacións. Pola parte do ciclo superior, os alumnos poden aspirar a ser xefes de equipo, xefes de mantemento avanzado, responsables de oficina técnica, xestión de almacén eléctrico ou incluso emprender no sector montando as súas propias empresas de instalacións eléctricas ou servizos enerxéticos. Debido ao plan dual que temos implantado, teñen unha gran inserción laboral, xa que moitas veces as propias empresas son as que contratan os alumnos que teñen en prácticas. Na familia profesional de electricidade electrónica dispoñen de un edificio dividido en 4 aulas taller, perfectamente acondicionadas e dedicadas a módulos específicos do seu currículum de ensinanza. Na familia profesional da Administración e Xestión contan con aulas con equipos informáticos de última xeneración e o software necesario para que o noso alumnado acabe unhos resultados o máis próximos á súa inserción ao mercado laboral. Eu decidín facer FP porque ao rematar cuarto de ESO non quería facer bachiller, polo tanto decidín facer o ciclo medio de xestión administrativa no CIF Porta da Auga. Fixen as prácticas do ciclo medio o segundo ano nun grupo o CLUM, os Irmandiños, e despois deso foi cando decidín facer o ciclo superior e agora estou facendo as prácticas nunha asesoría en GESFISCO e ao rematar aí teño unha oferta de traballo noutra empresa e a maiores vou intentar sacar as oposiciones tanto polo Sergas como na Xunta. Na familia de Edificación e Obra Civil, dispoñemos de 2 naves para a realización das prácticas. Dentro desas naves, realízanse prácticas dos distintos módulos do ciclo formativo. Na familia profesional de Transporte e Mantemento de Vehículos, dispoñemos de aulas adaptadas aos contidos tanto teóricos como prácticos, dispoñendo ademais de 11 seccións de taller dedicadas a usos específicos. Na familia profesional de Servicios Socioculturais e a Comunidade, dispoñemos de aulas específicas para impartir os distintos módulos e tamén dispoñemos de aulas taller, nas que se poden traballar os contidos dos distintos módulos tanto do ámbito sanitario, social como educativo. O CIF Porta da Auga dispón dunha amplia rede de empresas para a realización das prácticas unha vez rematados os ciclos formativos. Non solamente na Mariña Lucense, senón tamén en concellos tanto limítrofes do occidente asturiano como de distintas localidades da Comunidade Autónoma Galega. Podedes vir a coñecernos en persoa a través das nosas redes sociais ou a través da nosa páxina web. Aproveito para enviar un saúdo a todos os seguidores do canal FPTV.